BNG sacaría o mellor resultado da súa historia neste momento. A ver, eu creo que unha moción de censura sería unha falta de respeto e de lealdade cara aos lucenses, porque os lucenses, guste unha parte ou non, elixiron unha representación do pleno municipal. Esa representación do pleno municipal é a que está gobernando e que por unha serie de causas tráxicas que se deron e que puderon cambiar cousas no pleno, agora se houvese a posibilidade de que se poida levar unha moción de censura polas cuestións que se foron dando, pois realmente eu creo que sería unha falta de lealdade ao que os veciños e veciñas de Lugo decidiron co seu voto. Eu creo que primeiramente o BNG agora está no seu mellor momento da historia. Tiendo todas as enquisas, todos os sondeos, se houvese calquera tipo de eleccións, sexan xerais, galegas ou municipais, o BNG sacaría o mellor resultado da súa historia neste momento. Con respecto á oposición, eu creo que agora mesmo está peor que hai 3 anos e aconteceron cousas que na sociedade lucense sentaron moi mal. Cuestións como que a voceira do Partido Popular nos acusase falsamente de malversación de fondos públicos hai escasos meses, o que se está a contar sobre o carril bici sabendo que é falso, que se van facer agora 35 km de carril bici en Lugo cando sabe que é falso, e outro tipo de cuestións pois non está a gustar a moita xente de Lugo, porque a xente de Lugo ao final non lles gusta que se lles manipule.